centro. Un espacio maker non é o laboratorio do centro, é a biblioteca, que proporciona outros espazos abertos que nin compiten, solamente que amplían as posibilidades de uso dunha aula de tecnoloxía, dunha aula de informática, porque en algúns casos eu creo que se está equivocando, se nos estamos equivocando, e cuidado, nós non dicimos que levemos a aula de tecnoloxía á biblioteca e que pechemos a aula de tecnoloxía, porque iso non é certo. O que decimos é que a biblioteca ten que abrirse e non todo hai que facelo á vez. Teremos que ir vendo pouco a pouco en función dos nosos obxectivos educativos como centro, das nosas posibilidades e do uso que lle vayamos a dar. O da máquina de coser. A máquina de coser nun centro educativo, sobre todo de secundaria, é un dos elementos que neste momento un recuncho de costura, é un elemento dos que teríamos que pensar ben as posibilidades que ofrecen para o traballo, sobre todo para romper estereotipos de xénero. Hai que ter en conta a colección, hai que ter en conta a organización dese espazo para o seu uso. Non podes ir, abrimos e xa está, ala, aí está, faced o que queirades comer, non. Como equipo de bibliotecas temos que cuidar moito da organización dese espazo. Ahora veremos algúns exemplos fantásticos. Requisitos imprescindibles. O espazo ten que estar creado con un enfoque participativo, pensando no traballo colaborativo, que facilite o traballo colaborativo de profes, de alumnos con alumnos, de alumnos con profes, con participación das familias tamén en algunos momentos, e sempre con obxectivos educativos detrás. Que hai que diferenciar o servizo que ofrecemos como biblioteca, é dicir, creamos un espazo, o equipamos, ese é o servizo, pero despois temos que ver que actividades vamos a propiciar para que eso se use, de que maneira se use, que esté organizado e tal. E temos que ter en conta a comunidade educativa para que sexa realmente un espacio maker, ten que haber unha intercorrelación entre os distintos sectores da comunidade educativa. Achegas ao espacio creativo, ao espacio maker, a cultura maker, que se poden facer desde a biblioteca escolar. Desde logo a motivación e as oportunidades que ofrece. A tecnoloxía sí, pero o analóxico tamén. Non nos ceguemos, non nos ceguemos. É un lugar para o empoderamento das nenas e dos nenos. Perdón, do menos non, dos nenos. Espazo para a educación en igualdade. Son importantes os recursos, pero é moito máis importante educar no seu uso e facilitar a través dunha boa organización. Penso que é imprescindible e agora, cando comentedes entre vos, vades a ver se iso é certo ou non. Os estímulos que pode propiciar a biblioteca para que iso se faga a través de xornadas, como veremos, de mostras, de exposicións, de sesión específica sobre un material, etc. E a participación dos distintos sectores da comunidade educativa. Dixemos, si eles poden, non está ben. É dicir, si se pode nunha biblioteca de infantil, vaise poder en todas as bibliotecas de Galicia. Entonces, está en Pastoriza Orteixo, este ano son eu a coordinadora, pero non fun eu a propuso a todo o que contou antes Cristina. María José Pousa foi a que iniciou todo isto da biblioteca no noso centro e a que nos abriu os ollos un pouco para chegar a este traballo que intentaremos continuar e seguir na mesma liña e non vai ser o listón que nos deixou tan alto. Bueno, eu estou de coordinadora, pero temos un equipo a verdade moi bo, somos este ano de compañeiras, pero todo o mundo está super involucrado na biblioteca e todas traballamos xuntas e bueno, pois o espazo da nosa biblioteca creativa, o noso espazo leva por nome o espazo Fedelleiro. O espazo, como si, creouse o curso pasado, pero nós xa levábamos un tempo traballando, tiñamos un pequeniño recuncho na biblioteca, onde tiñamos xa impresora 3D, xa tiñamos escornabots, xa traballamos na biblioteca e na aula, pero o curso pasado creouse xa como un espazo en sí. O noso espazo Fedelleiro non está dentro da nosa mesma biblioteca, é outro espazo aparte, non tiñamos espacio físico suficiente, entón o que fixemos foi noutra aula crear outro espazo onde está o espazo creativo e repartimos un pouco recursos entre os dos espazos da biblioteca. Hai que des unha foto de unhas panorámicas do noso espazo. Bueno, xa visualmente é bastante atractivo, creo, para os nenos e para as nenas. A verdade é que eles, cando viron, eso foi... Bueno, pois a idea do espazo Fedelleiro é que nacera como unha intención de crear un espazo
o que decía Cristina, non? De creación, de colaboración, de aprendizaxe, de construción como unha construción social. É un espacio, sobre todo, que fora inclusivo, vale? Que collera a todos os nenos e nenas, que estuvera al alcance de todos e todos puderan utilizalo, participar, colaborar, xogar, crear, un pouco todo. Basándose eso na aprendizaxe que sempre falábamos de aprender facendo, sempre estamos dicindo que aprender facendo, pois para eso que mellor recurso que ter un espazo así, onde podíamos ter diferentes experiencias. Intentar fomentar pois, todo tipo de actividades de ciencia, de tecnoloxía, de diseño, alfabetización informacional, tamén da que estamos sempre falando. Xunto cas lecturas, espacios comúns, colaborativos, nos que interactúen diferentes niveis. Non somos unha escola de infantil, solo temos nenos de 3, 4 e 5 anos, pero sí que procuramos que traballen en diferentes niveis, vale? Diferentes niveis de idade e de capacidade, que interactúen, que xoguen, que colaboren, que se axuden, vale, que construan xuntos os espazos e materiais. Bueno, isto eu supoño que dará tempo, é unha pequena presentación que fixemos o ano pasado, que fixeron os nosos nenos, explicando eles ese espazo. Sí, perfecto. Están facendo tamén obradoiros, por exemplo, na biblioteca, ou están Están na aula, bueno, a ver, cada mes máis ou menos organizas o traballo, pero aproveitamos eses momentos para facer na aula traballos que quedes facer como en grupos máis pequenos. A ver, non temos uns grupos moi numerosos, agora de todos modos. Sí, nosotros ahora estamos usando unha aplicación, Latina y de Cresberg. Es de pago, pero es de pago pouco pago, es de 2 euros y pico, creo que cuesta, la de Green Screen, non sei se utilizan a mesma. Eu utilizo a mesma. Antes utilizábamos outras, Touchcast, todas estas, pero esta é moitísimo mellor para nós, moito máis inicial, moi intuitiva, quita moi ben o verde. Repetid el nombre. Green Screen. É un pulpo. É un pulpito, non sei, mira, o ten aí miña compañeira quero decir, que pasa? Que ahora o que dices, mira, ahora temos recursos, entonces vimos que teníamos a posibilidade de comprar e dixemos, pues vamos a comprar esta. E a verdad que funciona moi ben, pero hasta ahora todo fixemos co Touchcast. E as teas hai de distintos tamaños. Sí, o que pasa que nos mercamos a máis grande porque claro, facíamos que se lle viran os pés, que non tumbados de pé, o sea, así nos daba para moitísimas máis posibilidades. Fai como se fora unha persiana. Sí, como tipo stop. Sí, xa o miramos tamén. Eso está así, con esta vez. Tela vinílica. Sí, tamén o miramos. Pasa que nos o recollemos, o doblamos o guardamos para que non nos ocupe menos. Claro, para ter máis É como de quita e pon. Exacto. Que senón o Touchcast tamén funciona moi ben ese fixo que tes para Android. Se non é facer o croma, porque queremos que coñezan os persoeiros, que queremos que, a ver, sacar algo, non se trata de facer un vídeo perfecto. E que estades cos nenos educándoos nos medios audiovisuais desde pequerrochillos. Sí. O sea, eles están vendo como se fai. Como se Por tanto, utiliza. están incorporando a súa visión crítica dos medios. Claro, Eso é importante. moi importante. Por tanto, ao mellor é unha vantaxe de empezar así con medios moi de andar por casa. Sí, porque tamén, claro, sí. É unha maneira de construindo os medios, non para eles. Claro, e aparte isto evoluciona un montón, estamos facendo isto e mañá igual estamos falando de... E nos tamén fomos a un curso, bueno, foi Aida, veo o croma e dixo, temos que empezar, e así empezamos, bueno, como todos vamos sacando de aquí e de ali, copiando. Claro, é verdade. Perdón. O arco da vella, o céu suído, co céu colorido, o arco da vella, os 7 colores, que tienen do céu beleza de flores. O arco da vella no céu exaltado, que céu colorín, o céu colorado. O arco da vella é un arco triunfal, con 7 guerreros a ninguén fai mal. O arco da vella de luz feito é, resulta minable que siga e re. Entón, eles xa coñecen o que vos decía, o que estáis sacando as fotos, o que vai movendo, para, saca. Quer dizer, vimos que era tal o medo, entre comillas, que lle tiña o profesorado, non o medo, non? Pero bueno, sí que é certo que este profe infantil, que sí que pero bastante,
ao resto do profesorado lle costaba, e entón fixemos como unha especie de ponte e nos fomos directamente ao alumnado, e o alumnado sí que moitísimo mellor. E logo vimos moita diferencia cando entramos, claro, no mesmo ano, no mesmo ano chegou a impresora 3D e a radio, e o nivel de adaptación da radio foi infinitamente mellor que a impresora 3D, pero bueno, iso é lógico pensalo, quer dizer, ca radio estamos familiarizados, desde que nacín, fotos de radios, ou ver unha radio, ou eu toquei nun grupo e fomos a facer unha entrevista a radio, pois estás como máis familiarizado, a impresora 3D é algo novo, e tamén recoñezo que nós tamén fomos aprendendo a transmitilo, quer dizer, se eu agora lle transmito ao profesorado como lle transmitín ao alumnado o que eu aprendín de impresión 3D e que eles poden facer, seguramente sexa máis fácil. Un handicap importante que tivemos tamén foi a conexión a internet, e Tinkercad é online. Entón, o día que quixemos, os días que nos fomos a facer a formación, estabas un montón de tempo simplemente intentando poñer unha peza, mover o plano, era complexo. E entón, despois, co alumnado sí que atopamos unha solución, porque nos pasou eso tamén, que vos explico, e agora o que me queda é elevar esa solución tamén ao profesorado, e creo que así vai ser moito mellor.